alguien tiene que hacer un trabajo sucio, por eso me encargan a mí apoyar esta iniciativa del Partido Popular. Esta é a mellor demostración de que eu teño un trato discriminatorio. Bueno, pois, pouco que engadir, estamos de acordo coa proposición, é correcta, e nos, por facer unha volta de tuerca con respecto a emenda do BNG, nos creemos que a emenda do BNG vai nun sentido correcto, porque insta a Administración Tributaria, pero nos creemos que hai que ir máis alá e hai que instar a modificación da normativa legal. Por tanto, a nosa emenda di que o Parlamento insta a Xunta de Galicia que vista a sentencia do Tribunal Superior de Justicia da Unión Europea do pasado 3 de setembro se dirixe ao Goberno do Estado os efectos da introducción das medidas legislativas oportunas dirixidas a evitar a discriminación na tributación dos emigrantes e residentes ausentes, dentro das cales debe incluirse unha nova redacción do artigo 3248 da Lei 22/2009 de 8 de decembro do sistema de financiamento das comunidades autónomas con a debida salvagarda da competencia autonómica na materia. Dito isto, esperamos que se teña ben en apreciar. Nada máis, a só decir, por non quedarme con mal corpo, que si o criterio do entendemento da nosa lei de dereito civil que vai ser a mesma que o entendemento que teñen hacia o sentimento do povo catalán, pois non nos vai ir moi ben con este goberno do Estado. Nada máis, e moitas gracias.